Somos os Berto, un grupo de música pop en galego. Somos dos estudantes de medicina na USC, en Santiago de Compostela, e imos falar sobre a normalización lingüística e o pop. Entón, para comezar a introducir este tema, penso que algo do que é importante falar é de que é a música pop. O xénero pop é un xénero moi interesante porque non funciona como os demais xéneros, que se rixen por unhas regras de teñen X instrumentos como rock ou teñen X patróns rítmicos ou melódicos. A música pop é entender a música máis como un produto de gran consumo que pola música en sí mesma. Isto que implica que ten unha industria detrás, que ten uns intereses en función de como a xente vai escoitando e tamén que vai evolucionando co tempo. A música pop comeza forte, sobre todo nos anos 60, coa chegada dos Beatles, dos primeiros grupos que se globalizan, que era moito máis similar ao que entendemos por rock. A música pop, por exemplo, dos 80, viría sendo Michael Jackson, como estou señalando os máis representativos, que xa mantería un pouco de rock, pero xa sería funky tamén, xa sería electrónico, e pouco ten que ver realmente co estilo, pero considerámoslo dentro do mesmo xénero, e a música pop actual, pois xa estamos falando de trap e destes estilos moito máis electrónicos, que, como podes ver, pois tampouco se relacionan entre sí. Isto tamén ten unha cousa moi interesante, que ao estar liderado por unhas industrias e ao ter sempre ese xogo co público, tamén hai unhas certas tendencias que vas vendo. A música pop, por exemplo, cada vez vai sendo máis simple, cada vez, por exemplo, as cancións, se as comparamos antes con agora, as cancións cada vez son máis curtas, antes o promedio de duración dunha canción estaba nos 4 minutos, agora están en 3, hai un montón de menos de 3 minutos, e tamén cada vez soa máis alta. Esa clase de cosas que a industria vai xerando é un pouco porque o público vai no pedindo e porque vai se vendendo mellor e vai funcionando mellor como producto. Entón, entendendo a música pop como iso, como un produto para chegar ao público, levanos ao tema que nos interesa, que é a influencia que isto ten sobre a xente. Claro, que ten que ver isto coa normalización lingüística? Pois ten que ver moitísimo, porque pensamos que a música pop influencia moito a cultura na que ti vives. Por exemplo, xa a nivel de linguaxe, agora mesmo hai moitísimos neoloxismos, por exemplo, a nivel do español latinoamericano, no sentido de que todo o mundo agora di panas ou di cousas do estilo. A nivel de linguaxe, moita xente adota pues, anglicismos ou de músicas que escoita habitualmente. Unha forma da vestimenta, tamén o trap trouxe unha forma de vestimenta, trae ás veces ata uns valores, e influe moito, sobre todo, na mocidade, que son o principal objetivo moitas veces destas industrias, porque son a xente que máis consume iso e tamén está nunha etapa máis influenciable. Claro, por exemplo, imagínate, no caso do feminismo, por exemplo, unha artista pop como Nati Peluso, hai moitas mulleres que ven un rol ou un patrón de comportamento nela e ao final tentas un pouco imitar os teus ídolos a ese nivel. E sobre todo, que ten que ver isto co galego, coa normalización lingüística, pois que ao final se hai moita mocidade, moitos rapaces de 15, 16, 17 anos que escoitan constantemente un producto da industria galega, que agora mesmo non existe como tal no idioma, adoptarán expresións e incluso normalizarán na súa vida cotiá. Así como se adoptan expresións eso latinoamericanas ou do inglés mismamente, o inglés sempre tivo unha potencia moi forte porque foi onde creceu a industria máis forte, e logo no español, obviamente. Entón, isto para nós tamén dicir cal é a situación da música pop agora mesmo na Galiza. Nos como vemos, no noso punto de vista, que tampouco somos aquí quen para dicir moito, pero a cousa é que sí que notamos que comeza a haber un producto. Se falábamos antes duns estándares da industria, agora comeza a crearse un producto que se parece a esos estándares. Antes a música en galego tiraba moito máis cara ao rock, cara ao punk, cara ao ska, música social. E por que nos pensamos que isto acontece? Principalmente porque antes, para crear este tipo de música, facía falta unha gran inversión que non había. Ti igual terías que irte a Madrid, necesitarías que un gran estudio apostara por ti. E para que o fixeran, non ia apostar por ti se cantabas en galego, que cantaras en inglés ou con sorte en español, porque saben que é o que funciona. De feito, hai moita xente en España que canta en inglés precisamente porque é o idioma hexemónico a ese nivel na industria. E tamén estamos máis acostumados a escoitalo, porque cando estamos falando de música de grandes masas, falamos de música fácil de dixerir e queremos que se parezca ao que xa escoitamos. Entón, as cousas moi novas custa un pouco. Entón, isto tamén nos leva a que agora mesmo hai un proceso que se chama democratización da música, que igual que comezamos nos... Mira, como se fala de que Boyanca Costova son pioneros do trap, en certo modo, que nos encanta nos falar destes rapaces, porque que encantanos o que fixeron, en certo modo son ata pioneros do pop en galego, porque o trap era a música que agora mesmo, nesta década, está calando como pop. Estes rapaces comezaron a facelo cun portátil, porque agora non precisas moito máis que iso, e ti xa o poñías cos teus colegas, o pasabas ben, e de repente eu, que levaba 5 anos facendo música co portátil, dicía, joder, se estes rapaces están facendo,
esta movida que soa ben, eu tamén sei facela, por que eu non probo? E cando comeza un, súmanse dos máis, e cando xa hai tres, súmanse cinco máis, e cada vez a movida crece máis forte. Claro, isto é posible a este nivel porque agora non dependes dunha industria, como falábamos antes. Exacto. Entón, Boyanca ou calquer outro grupo que agora estexa facendo Bayuca, ou xente que estexa facendo música moderna en galego, nese sentido, viviu a democratización da música. E tipo de soar máis parecido a artistas como Zetangana, Rosalía, etc., salvando ás veces as diferencias, pero non tantas diferencias como quizáis podía haber ata fai unha década que non existían estes medios a man de calquer estudante que está levando a súa carreira e polas tardes queda para facer bases cos seus amigos e improvisar algo en riba. Entón, isto levanos ao último punto, que sería cara onde imos. Claro, aí estamos, cal é o futuro da música en galego? Pois probablemente, agora eu penso, e penso que Fer tamén o pensa, vai vir unha nova ola da música en galego deste rollo desenfadado, moi de xente nova, moi, non sei, como cun carácter moitísimo máis urbano, e todo isto ven porque se pode facer e porque non dependes dunha industria, que claro, se nace unha industria, xa sería unha cousa moitísimo máis tocha. É probable que naza e que agora as industrias grandes en España vexan o nicho que hai en Galicia, sabes? De música que está crecendo e dunha nova ola de música urbana. E é un nicho que se crea a sí mesmo. A xente antes podía dicir, non, é que non hai boa música en galego, pero ese mesmo pensamento facía que non se crease nova música en galego, sobre todo porque o que falamos de que facía falta alguén que te axudase a creala. Pero agora que podes facelo ti, pola túa conta, véndote tutoriales en internet, realmente o límite é cada un. E poden sair grandes artistas aquí, un rapaz de Royce, un rapaz en Albacete, calquera cousa pode funcionar agora mesmo. Claro, agora o fulano de Cangas pode mercarse, bueno, se ten a suficiente cantidad de cartos, pode comprarse un Mac, ou sen un Mac, o teu portátil da universidade, podes poñerte a crear. Sí. E xa hai xente facendo, e xa hai xente que está funcionando. Comentábamos antes, Billie Eilish, un artista internacional, sí, moi potente, e unha rapaza que grava co seu irmán no dormitorio do seu irmán. Incluso agora que ten millóns e millóns e millóns de ouvintes, sigue grabando na súa habitación e non dependen dunha industria nin de ninguén. E iso, bueno, pensamos que é un pouco o que vai acontecer. Entón, por resumir, nos consideramos que a música pop pode ser unha gran ferramenta de normalización lingüística ao construir, non falamos antes, cando estamos falando da influencia, que nestes grandes artistas créanse moitas figuras de ídolos. A xente quere parecerse a Zetangana, quere parecerse a Rosalía, quere parecerse a Billie Eilish. E cando os teus ídolos falan galego, a cousa cambia moito.